Exército. Hola parroquia, benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa para esas persoas roncas do mundo. Para vos vai este programa a xente que vos gusta escuitar podcast con voces intensas. E para non falar de voces intensas, estou moi ben acompañado. Ai, Dios, que me dá esa risa. Non, empezou Carlos, ti empezaches a fumar puros. Xa está. Non é que leves 3 días con febre. Hai 15 anos. Ti fumas puros. Son a túa tía que fuma Malboros desde o 14. Agora, mira. Hobby. Non imos falar de voces roncas, pero si imos falar da familia. Toma. Para falar da familia, que mellor que a miña familia meque. Estou a falar de Lidia Veiga. Oh. Xubi. Carlos Vieito. Sí, porque nunca me acordo. Mr. Ronco. Mr. Ronco. Como era o de a factoría gay? Que? Do Simpson. Me llamo Ronco. No sei, esas temporadas que xeron as vi Rouco nunca. era outro, nesta historia era Ese Rouco era... Roncos e Freddy, ese non. sí que lle gustaban as familias de verdad. Pois sí, imos a falar do que todo mundo ten, que sí, que todo mundo ten, a mellor brevemente tuveches, pero tiveches, familia. E tamén sobre novos conceptos da familia que podemos ter tamén. É dicir, non vamos a falar de papá, mamá, irmáns, porque pode ser que hai xa persoas que a súa familia xa son gato. Pois para ti tamén está feito este programa. Sí. E para ir arrincando o programiña, quería lanzarvos as miñas míticas preguntas. Que raro, che. Rarísimo. A miña primeira pregunta é: a quen queredes máis, a papá ou a mamá? Vai tomar polo cu, Carlos. Como os jodín. De verdad, Tedes de un verdad. preferido. Tedes un preferido e vou vos dicir algo que a mellor non vos vai Pero gustar. polo complexo de letra ou de Edipo? Eles, porque estes dous... Eles saben, non? Non, estes dous non son fillos únicos, teñen irmáns. Sí. E seus pais tamén teñen un preferido, pero eles aínda non o saben. Bueno, ti sabes quen é a preferida, non? Miña irmá, obviamente. A ver, Tendo a min aquí, obviamente. acaba de vir hai un momento a súa irmá, claramente quedou confirmado que Quedou irmá é a confirmadísimo favorita. que é a Hombre. preferida, Por efectivamente. suposto. No teu caso, Merecidísimo, tamén. Gañou no pulso. Eu non che sabería dicir, Tío, non che sabería dicir. seguro? Sí, eu sei que eu teño un vínculo con meu pai e con miña nai moi diferente, pero non sabería cuantificalo. Si sei distinguir o vínculo, e sei que a un lle quero dunha maneira e a outro lle quero doutra, pero un non quero lle máis, un quero lle menos. non é o máis e o menos, é dun xeito ou doutro. Eu creo que se diferencia o tipo de vínculo, pero papá e mamá, no meu caso, non podería dicir, si eu creo que morro. Digo aquí, Estou pasantes. estou poantes, sabes? É algo que non se lle debe preguntar nunca a ningún chaval. Siempre, sinceramente, siempre. porque sempre é algo que se pregunta. E diante dos pais. Ao mismo Exacto. nivel que lle preguntas a un rapaz con 6 anos que se ten moza. Para! Ao mellor o rapaz gustalle Hannah Montana e é moi gay. Non ten por que responder con 6 anos quen é a rapaza da clase que lle gusta. Pensei Me que refiero. Non sabes nada de ese chaval. É moi novo para saber si quere ter unha moza, si quere ter un mozo, si quere casar cunha ovella. Me refiero. Basta. Pensei que lle gustaba Hannah Montana. Tamén. Hannah. Tamén. No. Neses Curiosamente- Hannah ou Miley Cyrus? Pero Claro. no, Aí é o debate. Non se sabe cal das dúas. Curiosamente o colectivo está moi enganchado a Hannah Montana. Sí. De norma general é algo como moi queer, ¿no? De repente que che guste Hannah Montana. Con 6 Sabrina anos, Carpenter. con 6 anos gustaba a profe. Pois sí, pero porque vías tamén a mellor unha figura maternal, Sí, ela, sabes? Pero claro, preguntar algo así a unha personiña moi pequena pode ser algo moi traumático, porque ti vas pa túa casa, run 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 run. Home, non, porque vai Que con esa non, intención, jova. non queren decir quen é o seu preferido, pero teñen un preferido, non o queren decir. Martín, ti tes un preferido? A papá ou a mamá? Estaba totalmente fora, que estaba as miñas cousas. Que ocupado, chaval. A quen loco, queres cuidado. máis? A papá ou a mamá? Rebótalle a pregunta.
que nunca responde. Eu digo tamén, non teño problema ningún. Eu teño clara a resposta de Carlos, o me dá libre. Eu non teño ningún problema. A ver, quen é o teu favorito? Miña mai, Ai. miña mamá. Así de rotundo. Pero O medo é libre. tamén sei que a preferida do meu pai é miña irmá. Está ben repartido. Sí. Está genial. E da tua nai? É dicir, eu dou a vida, é E dicir, ti dices a gusto en plan de que teu pai prefiere No, a tua no. irmá e ti a tua nai. Pero a realidade, E, pois, a tua nai? eu ora, se están meus pais aí morrendo e dis, se te tiras dunha ponte, sálvalos, eu tiro dunha ponte polos dous, non hai problema ningún. Efectivamente. Pero eu sei que a eles, os seus olliños dereitos, o da miña nai son eu, o de meu pai e a miña irmá, é igual, é recíproco, sabes? Sí, sí, por eso falamos de que o Non vínculo pasa é nada. diferente, Carlos. Sí. É dicir, que ti queres máis a... Que me vai dar unha embolia, joder. Basta. Pois nada, eu podía ser a outra persona, porque, por exemplo, ata non hai moito, o meu ser querido, máis querido do universo era meu avó, por exemplo. Incluso, me atrevo a decir que máis que meus pais. Bueno, claro. Bueno, É dicir, é que son pode o ser. vínculo que teñas. E máis cando a como mellor unha. tamén te criaches con eles, Claro, pasaches exacto. moito tempo con eles. Claro, por eso, que ao mellor nin é nin papá, nin mamá. É Bueno, aquela persoa que di, toma niño, que non cherveixa a tua nai. toma 5 euriños aí. Como non vas a estar enamorada dunha persona que che dá ese tipo de paja ala escondido? Pa Malboros. Algunhas Coca-Colas. Pa esos puros que te fomas de vez en cando. Esas farias. Quen quere comezar? Veña, dalle. Va. Pa. Rapidísimo, porque teño vos tamén hai un xogo. Ui, madre mía, pero quen isto non na me presta quen na túa familia berra máis forte cando se perde algo? Cando se O perde. mando da tele, non? Donde vai o mando? Penso que eu. Sinceramente, porque me podo alarmar en plan, pero por Dios, estaba aquí. E me coño a... Quen me tocou os Bionicles? Ojalá. No, eso sí que me enfado, Ui, sí que te creo. No, pero eso, obviamente, hai cousas que... Eu teño que confirmar de que son unha persona moi organizada. Teño como un caos mental, pero en realidad son unha persona que me gusta ter todo moi cuadriculado no seu sitio. Entón, se me falla algo, me poño como monto unha startup, monto unha feira aí. Sois unha persona difícil de convivir nas cousas malas, entonces. No, O sea, que rápido no, te pos como no, moi... no, É un amor, é un amor. É o mellor compañeiro de piso No, que pero para podedes cosas ter. aí, en plan, ahora me pasa de perdo mechero e o tira gata, en plan, me cago en ti. Oi, é mi chiña. Ahora sei porque... Non te vexo berrando, vexote berrando pero con amor infinito, sabes? Non te vexo en plan, me cago en tal, porque non sei que. É como que te vexo a mellor poñéndote moi serio, pero máis nunca cagándote no que acaba de pasar que na persona que fixo que eso pasara. Non sei se me explico. Home, porque estoupe así ten que ser como moi extremo. Claro. Era máis por ese exemplo. E as convivencias familiares a veces son jodidas de levar. Lidia. Sí, son eu. Confirmamos. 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 Alguén na túa familia garda tuppers que non teñen tapa? Eu? Ah, No, pero teño que decir que a miña familia é moi gardadora de tupper de Nuestro Señor, Miña abuela ten 2 congeladores grandes na casa. Con solo tuppers vacíos. Ollo, porque se Sen mata contenidos. porco, porque se moita cousa. non son tuppers, Non son tuppers, bolsas. pero de repente a miña casa veñen tuppers. Hai moita bolsa congelada con rotulador Sí, azul por sí. fora indicando se hai pechugas, se hai rachos, se que hai aí en esa bolsa. Bendito día de limpar o congelador. De feito, as Polo cousas que máis me gustan suelen estar congeladas en bolsa, non tanto en tupper. E teño moito tupper na miña casa. Se che falta un tupper, probablemente estea na miña casa. Ven, invito un café e lévalo o teu tupper, porque me están molestando, de feito. Non perdamos esta bonita tradición galega de meter as cousas no congelador así, o porco, sabes? O porco enteiro Eso é. e tal. Eso estáse perdendo. Agora a xente xa non cría porcos. E Cheto Pandilla, desde aquí vou dicir unha cousa. Se a ti che dan un tupper cheo de comida, ti te has mandado devolver ese tupper con algo dentro. No. No, sí. Como? No, perdóname, é unha cousa. No, estamos moi acostumbrados á vida universitaria que mamá facía as lentejas, xa non estamos nese momento da túa vida. Ao mellor mamá necesita que lle fagas por primeira vez unhas lentejas e llas deixes nun tupper para que mamá descanse e se tome esas lentejas en vez de cociñalas. Non sei se me explico. Polo ben de mamá, mellor Home, no. eso Bueno, sí. vamos a madurar un pouco, Unha Home, eso sí. tortilla. Es que- Unha tortilla. Pero, por no, exemplo, pero a mí O que pásame sea, casos. mételle uns bombós, se non queres cociñar ese é nada. moi bonito. Hai que devolver algo. Con isto non O digo tupper. que teña que ser... No. Con isto non digo que teña que ser, por exemplo, miña abuela dame ovos sempre. Sempre me dá ovos. As galiñas están moi puñedoras de Dios últimamente, creo que é o tempo. Sí, verdad? Hasta agosto, así. Efectivamente. Despois morren desfeitas, claro. Pois outro día fun á feira
comprei 2 planticas, unha pa miña abuela María e outra pa miña abuela Mucha. Pois voulle levar a juevera, vacía, que me vai volver a encher de ovos, pero voulle levar unha plantiña para que plante. Hai que devolver. Hai que compartir, que iso facíase moito antes e perdímolo totalmente, que antes picabas na porta do veciño para pedir calquera cousa e despois devolvías ese favor en calquera outro momento. Ahora xa non hai esa cousa. Que planta lle levaches? Unha moi bonita que abre co luz do día e pecha co sol, así. Non me fai falta coñecer as súas aboas para saber que esa non era a planta. Como que non era a planta? A planta que teñes que levar son Pero unha en detalle, da igual. Unha Home, de por para plantar menos. uns pementos de padrón, unhas leitugas, No, eu aí uns non me tomates. meto, que lle levo algo deso e xa me digan, niña, isto non vale para nada. Prefiero levarlle algo estéticamente bonito que sepa que van plantar e que se acordan de min cando vexa eso. Pero se levo pimientos, non van ser os pimientos que les queren. Ah, bueno, Está eso todo moi medido. Claro, que esa movida sempre pasa. Efectivamente. De que ti o fagas, Pero hai que cuidar da xente que che dá cousas, que esa xente Eso é tamén, verdad. esa xente tamén é familia. Sabes? sí, sí. Hombre, Xubi, quen na túa familia che di non te preocupes que xa pago eu e nunca volve sacar a carteira? E nunca volve a sacar carteira. Dicir, tranquilo, Xavi, que esta invito eu, E cando te das conta, estás xa entrando no coche, marchando. Ah, que foi así, unha bomba de fume, casi. Sí, un como poquinho quen así. O mellor, ou non. Joder. Estamos chequeando así todo igual. Pegallache. No, tampouco. No, eso sí que non. Aí de quen elixir. A ver, tampouco... Podes inventar, ninguén coñece a túa familia aquí. A Xa, ver. tamén é verdad. Concha, Pero- e estamos falando de familia De todo de tipo. todo tipo, Sí, o sea... A ver, neste caso é verdad que é máis familia tradicional. Pero É dicir, cago un pouco na depende- familia tradicional. Eso imos despois, Pero cago un pouco neso, é dicir que se ten un amigo que fai eso e considera ese amigo familia, tamén Sí. pode mencionar a José Luis. Non sei se me explico. Claro, Sabes? en eso sí que podía ter colegas aí de decir xente de facer esa xogada, pero obviamente meterme máis en aspecto familiar. A ver, que tampouco chegaba a esos puntos. ¿No? Estabas tardando. Eras Queda un home así. pejado ao micrófono. Así, ahora sí que Non sabes decir. tampouco teño así alguén que me invite, o sea, xa caio tan mal que ninguén me invita a algo. A túa tía é Lurditas, a mellor, ou... Está morta. Teño moita xente morta. Chámase Lurditas? No. Ai, que estaba flipando. Pero tiña unha tía aleatoria. No, a verdade, eso tampouco me puxen... Me viñan É aí a xente vacilar boa a familia de Xavi. Tío, bastante sorte. Síntome afortunado neso. Ah, guai, moi ben. Penso, logo se me acordo de alguén xa o comento así específicamente. Pues mira, es verdad que... Bueno, sí que hai algún que un pouco aí Vamos a abrir o caixón de merda. É un pouco tringle, pero En todas as familias hai tringle. pero un pouco el padrino, sabes, de que fai un como te invito a algo, en plan, logo yo te digo que devolver, en plan, yo te Como que devolver. queda unha apuntada aí. Exacto. Aí está endeudada a cousa. Xente ruín, Na túa casa alguén garda os cables vellos por si acaso, que está moi galego. Todo, meu pai ten non sei cantos caixós que garda todo, el ten VHS, ten cable JPG, GPS, PSP, ten todo ten É o guardado. E o peor de todo é que de repente chego eu cun chintófono que de repente me apetece a min cargalo, pero fai 10 anos que non o cargo porque é algo así como antigo e tal, e dime, espérate, que creo que teño un cable que necesitas, vai ao caixón, tardará media hora en atopalo. Pero atopa o cable, susodicho cable. Sí. É que esa pregunta me tías que facer a mí, porque teño, como esa mochila tan fardona que temos aquí Uh, agora, Atención, que se vexa aí. É moi chula. É que é Serán mochila. 3 botes de así, de bonilla con cables. Oh. Porque, Bueno, ti eres moi técnico, claro. Claro, teño esa movida. Sí. Porque a movida que en casa, sempre ao final, eu fastidiaba os cacharros, entón empecé a aprender a resolver os cacharros. Bueno, Porque moi xa o ben. meu pai lle fastidiei 2 veces o ordenador, un Windows 95, un 98, non me acordo, e ao final tive que descubrir a mañalo, entón empecé a acumular cables así para solucionar as cousas. Unha lavadora... Ao principio cagos en todo, pero logo en plan, oye, mírame como se fai o de cambiar o DVD, de VHS ao DVD con este cacharro. E ao final, ainda teño cosas mierdas. Carmela, que temos un xenio na casa, veremos que sacar rentabilidade. E Para os curas, sí. Abriuse o taller Xavi. Sí, despois. sí. A última vez, bueno, ahora miña nai me ensinou a min como facer bizum. En serio? Sí, sí. O sea, non agora, pero fai anos cando empezou dos bizum, por si non mi niña, nai. Encantoume eso. Ostras. Estamos sí, ante xubimanitas. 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 Totalmente. É ben certo que o que jarda sempre ten. Eu quería vos tamén agora facer unha das piores cousas que odio na miña vida, que son as... Karaokes.
No, os que encantanme. As adivinanzas familiares. Sabedes estas de... Hai un pai e un fillo... Encántame esa mierda, non vou adivinar ninguna, pero Este encántame. banco... Este Sí. banco se llama, non sei que, era plátano. Pois... pois algo así. Vale. Cuidado, non miro, que vos estás apuntando aí ao Sí, oye, verdad. ordenador. Oi, ten preferencia Xavi ou que? No, miro para cámara, No te se ve. preocupes. Vale. Eu miro o Vale, foco. quen quere empezar? Eu. Non é conxunto para acertar. No, vou eu A contra ti. ver se queredes. Bueno, Eu quero Lea. Hai Joder, tres. estou pedindo Lea. Hai tres Hai para, en tres. teoría, gañar un. pero- Vale, pois quen antes o responda. Vale. Vale, Venga. vale, porque son difíciles. Vale. Vale, Uy, que tensión. vamos a empezar por las fáciles. Eu teño 6 fillos e cada fillo ten unha irmá. Cantos fillos e fillas teño? 6. Como? Repite. Teño 6 fillos e cada fillo ten unha irmá. Cantas fillas e fillos teño? A 12. Tes unha filla e 5 fillos. Espera. De momento non acertou ninguén. Hostia. A ver, repite. Estou máis pensando en dicir un número rápido da secuela. Eu teño 6 fillos Vale. e cada fillo ten unha irmá. 7. Cantos fillos e fillas teño? 6 fillos Doce. e unha fi- Sete. No, Doce. 6 fillos e unha filla. Acertou. Claro, Martí, 6. ti non xogabas. Cona. Mini punto para o técnico. 0,5. Pero verdad, claro. Claro, ten 6 Os 6 fillas. teñen unha irmán. Claro, unha irmá. 6 Se, máis un. hostia, eu fixen a inversa, con quiteille un fillo e puxenlle unha filla. Sí, casi Eu pensaba que cada seis. fillo tiña outra filla. Bueno, vai gañando de momento Martín. Martín. Non Vale. joderme, Un- Cago en diola. Un pai e o seu fillo viaxan no coche e teñen un accidente horrible. Terrorífico. O pai morre no acto e o fillo, en estado crítico, é levado ao hospital. Ao entrar no quirófano, o doutor encargado da operación queda paralizado e exclama: non podo operalo, é meu fillo. Parece unha historia máis que unha Parece adivinanza. Los Serrano isto. Quen é? Quen é o doutor? O pai. Vou Biológico. O outro era o O adotivo. pai que Un adoptou. secuestrador. A ver. Dime. Un pai e o seu fillo viaxan en coche Sí. E Os dous teñen- ao mesmo tempo. e teñen un accidente horrible. Ao mesmo tempo. O pai morre no acto e o fillo, en estado crítico, é levado ao hospital. Ao entrar no quirófano, o doutor encargado da operación queda paralizado e exclama: non podo operalo, é meu fillo. Ah, O abuelo. tiña dous pais. E o abuelo. Eran dous pais que tiñan un fillo. Un dos pais morreu no accidente e o outro dos pais, o outro pai era o doutor. Teño que dicir que cometín un erro, porque esta é unha adivinanza inglesa, en inglés non se... Copa pola fonética. Entonces era a súa nai. Paren. Era doutora. Era doutora. Pero Bueno. fixen o Pero ben feito. Pero eu fixeno como do colectivo, fíjate. Mini punto de arco da bella para... E máis 0,5. Vou ganando a Martín. Vale? Porque fui moi inclusiva. Última adivinanza, Xubi, tes aí a tua oportunidade. E, para que vexas, bueno, non vou decir a pista. No. O mío pola pista é Igualdade capaz... de condicións es para capaz todo de mundo. adivinhala. Non mires, Que non miro. Ui. Que non miro. Teño que dicir que esta adivinanza aparece no final dunha película e gracias a esta adivinanza pasa todo guai na película. Eu non teño irmán nin irmá, mais o fillo dese home é fillo do meu pai. Quen é? Mais o fillo dese home é fillo de Do meu meu pai. pai. É irmão. O Eu dese non home teño irmán Moeu por fora. nin irmá, Moeu por fora un bastardo mais como o hai Dios. fillo dese home é o fillo de meu pai. Ah, el mismo. É el mismo. Estase vendo Sería? desde fora, algo moi É cinematográfico. un fantasma. É Casper? Nah, mentira. Pero casi, estou indo ben, non? Dices ben. É el Vou mismo. dar a pista. A película onde aparece esta El adivinanza... sexto sentido. No, é Asterix e Obelix contra César. Mi má, é o can. As 13 probas.
Non é as No, 13 digo, pobras, no, as 13 pobras no. pero secuestran a Panoramix e teñen que ir a donde un druida que se atopa pichado nunha cova e ele antes de darlles leite de unicornio Sí. dilles esta adivinanza. E volvo a repetila. Pero pon voz de Panoramix. Eu non teño irmán nin irmá, mais o fillo dese home é o fillo de meu pai. Bueno, falaba algo así na versión española, teño que dicir. Ela día, Mas o fillo dese home é fillo de meu pai. É fillo de meu pai. É el mismo. Se non el mismo... Ele é el Irmán, mismo. entón, no. Teño que dicir que antes de escribir as rollos donde os busquei, eu comprobei realmente, dixen, a ver se me dan as contas, sí, é así. É fillo de meu pai. Meu pai ten un fillo, e son eu, pero ten outro máis. Eu non teño irmán nin irmá, Claro. xa queda descartado que eu non... Mais o fillo dese home é o fillo do meu pai. O fillo dese home é o fillo... Eran gays. No, Porque o fillo Fala dese do home avó. era fillo... Estou volo dicindo. O fillo Fala dese do avó. home... O fillo dese home é o No. Ah, no, No. hostia, no. No. Estou volo que no, dicindo. que no. Está, O é que fillo está aí. dese home- El mesmo. No. O fillo dese home é fillo de meu pai. De meu pai. É fillo de meu Entón, pai. meu O fillo pai. dese home. O pai comeu por fora con outro home e tuveron un fillo. Non teño E irmán. é irmán nin- bastardo. Non teño irmán nin irmá. Claro, pero Que non é nadie. Pero non Non é nadie. hermanastro. No, Claro. non entra. Martín Maseu estamos dicindo que é bastardo. Non é bastardo. Va, dínolo xa. Non Un podemos robot. estar aquí media hora. Rendides vos? É un Alá robot. se foi o programa, chico. Vale. É meu pai. Mas o fillo dese home é fillo de meu pai. Mais o fillo dese home é o fillo do meu pai. O fillo dese home... O fillo dese home é o abuelo. O fillo dese home Meu pai. é o fillo de meu pai. Non É o ten fillo de sentido. meu É pai. moi raro eso, No, Non ten sentido Traduces ningún. as cousas por chat GPT e logo pasan É estas correcto. monedas, tío. É correcto. Next. correcto. Eso é incorrecto. É correcto. O fillo dese home Está en Reddit, é podedelo fillo de buscar. meu pai. Fillo de meu pai. Como vai En ser edición fillo? estuvo ayudar a por 5, Home, isto é infumable, sinceramente. Estamos aquí. Isto- Hai Na xente nosa- que ao mellor adiviñou a primeira. Hostia, pero na nosa cabeza esta sección sona moi rápido, pero que están pasando moitas cousas por dentro Sí, da sí, cabeza, sí, pero sí. tuvo que ser infumable a nivel auditivo. Hai Esto. que Sí, verlo, hai que verlo. Por favor, deixen comentarios se foi infumable. Esa adiviñeches tamén. O mellor esa adiviñeches. Toda a xente unfollow. Ui. Pero isto é un podcast ou un xogo de adivinanzas? Pois hoxe cambiou ahora o xogo. Ah, bueno, cambiamos. Eh, Pero bueno, ganei eu, non? Porque te inventaches aí o 0,5 inclusivo. Pero sí. Ti Eu traías algo breve? Vexo aí. Brobe. Ah, pois eu de falar Meu sí, probe. que tiña diferentes rollos de asuntos de familia, algo que descubrí moito este fin de semana máis contemplando, é dicir, que cantos é unha familia nunha orquesta, o sea, a orquesta hai tanta xente que se monta unha familia. E viceversa. Dunha familia montas unha orquesta. O sea, da festa. Bueno, Canto de familia es, porque se che pagan ben, ao mellor considéralos bien familia, pero se che pagan mal, ao mellor ti teño unha familia, hombre, pero ao final estás tanto tempo aí metido, tanta viaxe, Ah. tanta aventura, A vas viaxando nivel nun de autobús, vínculo. nunha caravana, Claro, que diste, buf, o que teño que aturar a veces, ao final teñen que ver convivencias como unha familia. claro. É verdad. É Tens que verdad. convivir con moita xente constantemente. Eso é. Nun momento ia facer unha comparación de orquestas que parecían máis familia ou non, porque logo ves a combinación de xente nova, xente bella, xente que parece máis cuñada, pero me parecía demasiada documentación e investigación, e dixen, non o vou facer. Demasiado romperme o miolo para isto. No. E logo dixen, en serio houve momentos que sacaron series de familias en televisión como Los Serrano? E diste, non había crisis para crear este programa. Pois triunfou, Pero é que eso, triunfou. Algo Pero tan porque sencillo, nos mola o diferente totalmente. Libro de familia. unha familia estándar. Bueno, libro de Stand-up familia. comedy. Eu sufrín, E cuéntame. Con libro de familia, con Cuéntame tamén sufrín. Claro. E identificábame con Carlitos, literalmente. Mi madre. En que? Con Carlitos literalmente. Porque unha chamámonos igual, cando emitían a serie, éramos da mesma Claro, idade pero que fiches Carlitos. con él, iba a dicir eu, Claro. literal, casi. Cando lle gustaba a chica esa da clase. Eu prefería a sentirme un pouco nós, máis Harry Potter, pero bueno, cada un que aquí... Coa xente que claro, coa xente que creceu con Harry Potter igual. Tamén, pero no. Era máis auténtico Carlitos.
A lanzar Claro. pedras e petardos. Por exemplo. Igualito a O de, ti. cómete las lentejas. Bla. Eso tamén me facían a mí. Alguna cousa máis? Alguna comparativa ou algo? Ia falar de crónicas marcianas, pero non. Aleatoriamente, de repente. Unha familia. Efectivamente. Boa familia se montou aí, ao final hai unha canteira aí de profesionales, xente extraordinaria, Terita marinera. Pero non vou enredar máis. Ti traías familias diversas. Eu non che traio familia diversa ninguna. Eu traio primeiro de todo e para empezar. bueno. Espérate, cantos minutos nos quedan de programa? 5. Bueno, pois para empezar e para acabar, porque non podo darlle moito a lareta. A situación é, dixestes, familias. Eu rápido pensei, vale, que consideramos familia a día de hoxe? É complicado, Que se considera familia? Un supermercado, por exemplo. Familia, un supermercado, efectivamente. Pero eu busquei información. E algo que se repite moito en moitos significados de moitos sitios de familia é xente que ten un proxecto de vida común, consanguíneo ou non consanguíneo. É dicir, o que fai que algo sexa familia é que ti tiñas un proxecto de vida común con esa ou esas persoas. Entonces, partindo desta base, xa se nos escaralla a mitad de familias que consideramos familias, porque canta familia non ten proxecto de vida común. Canta familia desestructurada conocemos. Muchísima. Muchísima familia desestructurada que non ten pensado seguir o ritmo nin ten pensado ter un proxecto de vida común contigo, porque a mellor é a ovella negra ou porque a mellor son eles as ovellas negras ou que sexa, efectivamente. Canta familia atopamos en amigos e amigas que si te acompañan en proxectos vitales. Muchísima. Eso é así. Entonces, eu agora plantexo-vos unha cuestión. Que é máis familia, tendo en conta esta como se di, Término... este paradoxa. este significado. Vale. Teu primo José Luis, que vive en Cambados e que non ves desde as festas de Santa María de fai 5 anos, co que pues, de repente interaches outro día que acaba de ser pai, nin o felicitaches. Mítico. Vale? Algo mítico en familia, non? Ou, pois, eu que sei, o teu amigo toda a vida que te escoita chorar todas as semanas por algo. Xa, é que o término aí... Claro, ao final o término abarcou a linaje. Sabes, o término familia co da sangue. Claro. Entón, eso hai que cambiarlle un pouco... Porque de repente ponse enfermo e ao mellor non che dá ganas de ir ao hospital e prefires ir tomarte un café co teu amigo. Xa. E sinteste culpable porque ao mellor a abuela che di familia, tiñes que mirar de sacar un minutiño para ir ver a teu tío José Luis. Por que pasa? Por que pasa? Atópame dividido aí, Lidia Veiga. Eu estou vos deixando esta... Eu Deixa non de fumar, solo... Carlos, por Dios. Eu non só vos deixo o que ven sendo a reflexión, senón que vos propoño algo. Eu que estou vendo é que hai moito tabú en relación á palabra familia. Porque hai opinións moi divididas sobre isto. Xente que ve o concepto familia como algo moi tradicional e moi pechado, e que ten que ver ca sangre, e que pola familia ten que facerse todo pola familia e dormir a familia, e xente como a min, que ve a familia máis como unha cuestión colectiva, como algo de construir vida con xente, facer vínculos con xente. Entonces, Un pouco tribu, non? sí, exacto, vai por aí o asunto. Como lle pode dir, o sea, dende aquí, dende o exército meque-meque, nós temos unha familia montada. Meque. O proxecto de vida contigo non sei se teremos, sinceramente, se a mellor nos chamas podemos trazar algo. Dice que lle falabas a Martín, No. como, ti no. Pero Estaba quedando estamos nas súas vidas. Que marcha. No, Martín, non te vayas, cariño. Sáchesme loquísimo. No, pero digo que moito proxecto de vida cas nosas ointes non teremos. Pero temos máis vínculo con elas que o teu tío José Luis de Cambados, que non ves de fai 4 anos e sábelo, polo menos escoitasnos todas as semanas, sabes cousas de nós que non sabes de teu tío. Non sei se me explico. Sí, totalmente. Vale, aí xa lle ganamos puntos. Entonces, como podemos chamar ya a nosa familia para quitala de tabú e que a xente diga, xa están co concepto de familia, Dios mío, esta gente moderna que le llama a todo familia, ¿no? Porque hai moito esta cousa de tamén nas compañías, no audiovisual, de que estuvemos tanto tempo xuntos que xa é que somos familia, non? E parece que hasta costa decir eso. Pois a mellor sí, a mellor atopaches un vínculo moito máis guai en ese proxecto onde atopaches xente moi similar a ti, da xente que supostamente forma parte da túa familia e que non te entende ou non te corresponde da mesma maneira. Entonces, temos, por un lado, estirpe, que a mí pareceme moi levado a tema mono, primate, Sí, non me cunde moito. No. Logo, ser
Casta. Casta é como algo que dá, Moi da India, no? verdad, como moi rancio. De repente, Sí, un castrexo, un vikingo. A min gustame que descartemos Claro, vale. Prole. moi animal, non? Prole, sona, a mí soname... Pero en plan, non é? Proletariado, soname Sí, raro. hai prole. Está ben, Estás o ben proletariado para que funcione ten que considerarse familia, pero non de todo. Colectivo xa está moi usado. E de feito Totalmente. xa hai un Abusas colectivo demasiado. que necesita moito esta palabra. Estaremos de acordo, non? Prosigo. Exército é algo demasiado bélico Está para moi os de días, moda tamén. está moi de moda, pero é demasiado bélico para os días nos que vivimos. Logo, manada, estaría caralludo. Pero hai precedentes Pero no. Pero hai precedentes que mancharon ese nome. Efectivamente. E está como, é unha palabra un pouco que ven sendo pervertida nestes momentos. Entonces non nos valería, pero estaría guai porque conectaría con a nosa parte así máis animal, non sei que, non sei quanto. Vale. E aí agora veñen nas que eu teño a miña duda, pero creo que serán as nosas certeiras palabras, vale? A ver, canta. Conxunto, Sona moi da época de Castelao. conxunto. Moi da revista Conxunto. Nos. O conxunto da sociedade galega. Un conxunto. Ti tes, eu teño un conxunto. Un conxunto. Que pasa? Que parece que tes que buscar outfit para pertenecer a ese grupo. Pero polo resto pareceme como un bon Un nombre. pouco sectario, entón, un conxunto. Un conxunto. Conxunto? Eu pertenezo a este conxunto. O meu Vale. conxunto é non sei que. Ok. Atención ás que veñen, Pois estamos nas finales. Feixe. Es un feixe. Habría que falar con Monteagudo para definir ben as palabras. Claro. Porque a mí venche un da Radio Academia. Feixista. Culpable por ter familia fora Perdón. daqui. Pero feixe está bastante ben. Sí. Feixe É chulo. Sí. Atención a isto. Brazada. Brazada está moi ben porque Gústame. parece que abrazo, non? Pero É que vai a nadar aí a facer largos, aí unha abrazada. ter unha abrazada de, De xente. mariposa aí, Eu teño unha sí. abrazada de xente e é a xente que abrazo. A Estas min palabras existen, efectivamente están revisadas na Real Academia Galega. pero con esta definición. Non ten. Sí, como conxunto, como grupo, como agrupación, como colectivo, como algo que ten que ver con moitas cousas que se unen. Vale. Vale. E xa está. Menos mal, porque se dixeras criu, No, Descartaba, Criu dixo claro, este, Comentei antes. non me gusta pero nada. Criu é tribu. Brazada Sí, gusta. traducido. sí. Brazada está guai, Brazada ¿no? mola, Abrazada. Sí, Abrazada. entre paréntesis, é brazada. correcto. A miña brazada, dron. Esa miña Esa brazada. abrazada. Que non vos mola ni Esa nada. brazada. Mola. Meus, sodes a miña brazada. Sí. Ai, como sonou eso. igual. Sonou ben, non? Sí. Sí, de sí, repente. tes un bolón, boe. Claro, pois, dende aquí, sodes a miña brazada. Gústame como rollo. Está de puta madre, non? Pois ala. Pues nada. Brazada meque. Sí, sí. Sí, se Brazada vides... brazada de una, la de dos, la de tres. Sí, sí, Adjudicada. confirmadísimo. Concha. A xente que nos veña a ver por aí, que en breve anunciaremos cousas, será a nosa abrazada. Será Non a serán nosa abrazada. fans nin grupis, non, é abrazada Abrazada. meque. E abrazaremos fuertemente. Entón, a partir de agora vai ser Hola, abrazada. Mima, chaval. Oye, parroquia non o pensamos, Es que está ahora sí. Tes toda razón. Parroquia está Sígueme gustando máis brazada, é máis romántico. Eu utilizaría para outras cousas, pero Claro. sí. Parroquia é máis como de día a día. Brazada xa é consentimiento. Sí. É sí. dos domingos. Brazada é dos domingos é parroquia de diario. Sí. Sí, pero está guai. A ver se así Eh, cambiamos un pouco o concepto de familia. Pois sí, pois nada, rematamos o programa xa. E a tomar por Mira, saco. xa está. A que rematou hai un cacho, tamén teño que decir. Ai, é que me Non puxen sonaba a cancioncita. Pero puxen non un puxe, pouco, no. un pouco faladora demais. Eu escenifiquei a cancioncita a Carlos. Sí, sí, no, deme conta. Fixeches así en plan tan Pero sí. Pois nada, é moi interesante, a verdad. Sí. Tamén díxeme facer unha reflexión final que é verdad que en cada familia sabe os elementos que hai, Sí. É dicir, que a mellor hai persoas que os seus pais ou as súas nais son persoas terribles para a sociedade e para min tamén. Pero tamén vos digo unha cousa, e isto eu sempre lle dixen a todo o mundo, non hai persoas que te queiran máis que a familia que te criou. Pero porque te veu nacer e pasou muchísimo Claro, tempo tocou, contigo. home. Que non ten por que ser positivo. É E dicir, non teñen claro, por que ser os que máis te conocen tampouco. Claro, é dicir, pero eu sei Bastante. que a maioría de xente si ti te topas mal, sabes? Eu sei que teus pais van mirar por ti, polo que sexa, sabes? Van dalo todo. E moita xente tírase aí ao monte, sobre todo cando somos adolescentes, de non me
comprendes. Fulanito, enténdeme máis. Claro, estás na edad. Por que non falas así sempre? Pues falarei así. Por favor. Non se che nota que está ronco, de feito. Michael Jackson. Bueno, tamén hai que ter moito cuidado nas escolas, que eu sei que agora, é dicir, con estas cousas tamén se ten moito cuidado. Sí, bueno, é o que pasou Pero non hai cando moito tempo. cando lle pedimos a cativada que representa as súas familias ou cando falamos dun pai, dunha nai, hai que ter cuidado, porque que me refiero que as familias poden ser moi diversas, poden ser de un solo pai, dunha sola nai, de dous avós, tres persoas, efectivamente, de unha nai e unha aboa. Entonces, con isto tamén hai que ter cuidado con generalizar, Correcto. con pensar que la familia es la familia, porque no, porque tampouco. Pero pensar en eso está ben. E pensar de que maneira formas parte da familia, te fan sentir parte dunha familia tamén. E se ti tiveches unha mala familia, espero que non. Búscate outra. No, a túa Ah. faina moitísimo mellor. do Eso que é ti verdad. viviches. É dicir, se ti pasaches por unha mala experiencia, pois non lle fagas pasar mala a outra. Se tes Rompo un círculo, cativo, unha rompo parella ou tal, exactamente, rachar o círculo. Rachar o círculo. Sí. Pois nada, obrigadísimo por as vosas experiencias. Nada. Gracias Xubi, gracias Lidia. Nada. Gracias Martín. Moitas grazas a todas e a todos vos por estar outra semaniña con unos moitos piquiños. Unha abrazada de Boa micos. abrazada.